Ola a todos, Namaste, benvidos a nosa clase de yoga número 4. Hoxe traballaremos con a silla, así que antes de empezar te dé unha silla a man que teña respaldo e xa poder ser que teña brazos aos lados. O traballo de silla é para todo o mundo igual, evidentemente para a xente que temos máis problemas de subir e baixar, vai perfecto, pero para todos tamén, para profundizar ou mirar as posturas dende outra perspectiva, nos vai vir genial. Entón, colledamos a silla que imos a empezar. Bueno, pois temos, como dixemos, a silla que imos utilizar non só para esas persoas que teñan inconveniente subir e baixar o chan ou certas posturas que resultan moi incómodas, non só é para estas persoas, senón para todos nós, para profundizar ou para ver as posturas desde outro punto de vista, desde outra forma, pois con a axuda da silla, poder profundizar en algunhas posturas pois con esta axuda. Bueno, pois sen máis, imos empezar doblando con unha posición relajada, cas rodillas dobladas, relajadas. Intentamos que os talóns se queden debaixo das rodillas e sentámonos como no medio da silla. Intentamos non apoiarnos no respaldo, elongar a espalda e sentir que estamos sentados nos nosos isquións. Os ombros están relajados e imos deixar apoiar as mans aquí nos muslos. Imos pechar os ollos uns segundos. Conectamos ca respiración. Escoitamos a nosa respiración. Que imos elongando, buscando unha respiración completa hoxe. O inhalar, imos levar o aire ata a pelvis, pasando polos pulmóns, abdomen, deixando que o abdomen tamén se expanda ou creza. E o exhalar, vacío, o imagino como ese aire sale dende a pelvis, abdomen baixa, pulmóns baixan ata as fosas nasais. Entón inhalo, sinto como vai o aire dende as fosas nasales, garganta, pulmóns, abdomen, ata a pelvis. E exhalo, vacío dende a pelvis, vacío abdomen, pulmóns. Inhalo. Encho de aire pulmóns, abdomen, pelvis. Exhalo, vacío, pelvis, abdomen, pulmóns. Exhalo aire polas fosas nasais. Unha vez máis. Imos a unha respiración máis natural. Igual intentaremos manter as respiracións largas e fluidas durante toda a clase. E por este rato que estamos xuntos, intentamos, o que estamos nesta práctica de yoga, intentamos centrarnos, concentrarnos no noso corpo, estando completamente presentes e na nosa respiración. Facemos un pequeno escáner interno, sen abrir os ollos. Simplemente visualizamos a postura da nosa espalda, o cuello largo, observamos como están os ombros, se están relajados ou todavía hai tensión, intentamos relajalos.
relajamos la mandíbula. E deixamos que os brazos caian hacia os lados. E collendo aire, subimos os brazos dende os lados hacia arriba, inhalo. Xuntamos as palmas das mans. E exhalando, traémolas ata o corazón. Podemos baixar un poquinho a mirada ou a cabeza. E imos abrindo os ollos. Vale. Imos agarrarnos, poñernos un poquinho hacia diante da nosa silla, agarrarnos na parte de atrás do noso respaldo, abrindo o peito. Intentamos non arquear demasiado a espalda, mantemos o ombligo hacia atrás, e inhalando imos abrir o peito, e levar a mirada un poquinho hacia arriba. Xuntamos as escápulas atrás, manteño o abdomen agarrado, abro ben o peito, miro hacia arriba un poquinho, se me molesta o cuello, manteño a mirada hacia diante. E me quedo aquí 5 respiracións, sentindo como se abre o peito e o esternón. Respiro. Vale, sen cambiar a posición, ou redondeando a espalda, manteño os brazos ben estirados, e sen moverme desta posición redondeo, e simplemente contraio un poquinho o meu abdomen, deixo a fronteira hacia as rodillas, manteño os ombros hacia atrás, e me quedo aí. 5, 4, respiro. Vale, imos conectar o movimento ca respiración, inhalando, manteño os brazos ben estirados, abro o peito, miro arriba, exhalo, redondeo a espalda, contraio o abdomen, levo a frente ata as rodillas, inhalo, arriba, exhalo, redondeo, inhalo, abro, exhalo, contraio, e unha máis. Subo redondo. Vale, soltamos os brazos, facemos uns círculos cos ombros, e agora imos coller aire profundamente pola nariz, e levamos os ombros ata as orellas, imos descargar un pouco, se temos tensión nos ombros, ainda que non, soltando un poquinho os ombros, inhalo profundo, ombros hacia as orellas, exhalo, solto. Imos soltar o aire pola boca, inhalo, e solto nunha, inhalo, solto, unha máis, inhalo, e exhalo. Vale, xuntamos as palmas das mans diante, entrelazamos as mans, e agora imos facer como unha figura do infinito, sí, cas nosas mans, paquetar un pouco as muñecas, empeza hacia un lado, eso, e cambio o sentido. Soltamos os brazos, e estiro unha perna hacia diante, da igual que quero, poñemos os pés no borde da esterilla, o sea, da silla, perdón, e imos punta do pé, e talón, flexiono, e estiro, flexiono, e eso, punta, e talón, unha máis, si, facemos unhas 5, punta, talón, e despois uns círculos hacia adentro, veña, para mobilizar, quentar, e traballar un pouco nos pés e tobillos, e cambio o sentido do círculo. E cambio de perna, flexiono, e punta, veña, flexo, sentimos ben como se estiran os metatarsos, gemelos, tobillos, eso, e círculos hacia un lado, e hacia outro. Vale, e volvemos cas nosas rodillas dobladas, imos ir a Balasana, a postura do neno de descanso. Entón imos agarrar a silla pola parte de diante, elongando a espalda, baixamos, levando, intentando levar o abdomen
pois os muslos, el dá a largo. Teño aquí as patas da silla que me axudan a baixar, intento pegar ben o abdomen, abro o peito, ombros atrás, alargo a espalda, e agora imos deixar a cabeza caer aquí entre as rodillas, e imos soltar os brazos tamén, deixando que se relajen, as mans en dirección aos nosos pés, relajo o cuello, ombros, solto todo aí, e respiro, levo aire á espalda, deixo que se abran as costillas, o espazo entre as costillas, que se relaje o cuello e os ombros. Eu manteño o abdomen activado, intento manter o ombligo hacia dentro, ou a barriga hacia dentro. E agora, sin despegar o cu da silla, imos camiñando moi despaciño cas nosas mans hacia adiante. Se podemos, se non, non vamos, pero se chegamos, sen que o cu se despegue da silla, alargo os brazos e miro pois hacia onde apuntan os meus dedos das mans, máis ou menos aí no centro. Me quedo aí, respiro, e ya temos que sentir como a espalda se estira. Vale, relajo outra vez a cabeza, os brazos, e vou subir redondo, vértebra a vértebra. Vale, espalda larga, imos poñer agora as mans na nuca, abrindo o peito, codos hacia os lados. Veña, inhalando, agora imos facer outra vez, abrir o peito, sí, buscando non arquear na nosa zona lumbar. Entón, o que intento alargar dende aquí, é solo dende as costillas ou dende as escápulas, omoplatos, si intento ir atrás, pero sen doblar dende a lumbar, sí, intento doblar dende aquí arriba, dende o peito, mantendo o abdomen agarrado, mansa nuca, entón, veña, abro, deixo, miro hacia arriba, abro ben o peito, codos aos lados, respiro aí, 5, 4, 3, 2, 1, e volvo despacio, eso, e agora igual vou redondeando, si manteño un poquillo de peso na cabeza, si as mans soltan un pouco de peso, sen empuxar, pero sinto o peso das mans na nuca, e vou redondeando a espalda, igual, levando a frente hacia as rodillas, relajo os codos, ombligo atrás ou barriga dentro, respiro. Vale. Subo, solto as mans, deixo os brazos relajados, miro adiante, ombligo atrás, e dende esta postura imos buscar unha línea diagonal. Sinto que estou ben sentada na silla, alargo a espalda, intento traer os brazos en liña cas miñas orellas e buscar unha línea diagonal na miña espalda, intento non arquear na lumbar. Veña, levo os isquios hacia a silla ou hacia o chan, veña largo, intento sentir xa estos abdominais activos, me quedo aí, 5, 4, 3, alargo 2, e relajo os brazos, subo. Moi ben. Ali vamos a poñer de pé. Imos coller a nosa silla. A primeira postura que imos facer é a do muca. Se unha variación do can. Boca abaixo. Entón, imos poñer primeiro a parte máis alta do noso respaldo. Ímonos a dejar, bueno, un paso grande dentro da silla, sí? Tamén podemos chequear, primeiro estando cerca, vou caminhando hacia atrás, sí? Ata onde sinta que os meus talóns están xusto aquí debaixo da pelvis, sí? Coidado. Se vou sentir se estou adiante, porque o peso se vai hacia adiante nos pés, para sentir que estou nunha liña recta entre os talóns e a pelvis, teño que realmente sentilos. Sí? Veña, ombligo atrás, intento alongar a espalda o máximo posible. Activo a musculatura das pernas hacia arriba. Veña,
alargo, un poquinho máis, imos axustando. Veña, longo, sinto ese estiramento na espalda, respiro. É unha variante do can boca abaixo. Deixamos que se estire ben a espalda, sinto igual os talóns activos e a parte de atrás das miñas pernas activas tamén. Non me hundo, e alargo, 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 o ombligo na espalda. Vale, agora imos doblar a rodilla dereita. Sí, e vou baixar o meu brazo dereito tamén hacia o chan. Sí, doblo, estiro. Non importa se non chego, doblo, estiro. Vale, agora vou doblar a rodilla dereita e vou abrir un poquinho o brazo dereito hacia arriba e baixo. Sí, doblo, esquerda arriba, rodilla esquerda, brazo dereito e volvo. Desde o contrario, rodilla esquerda dobla, brazo dereito sube e volvo. E doblo, inhalo e volvo. Unha máis e volvo. E cambiamos de lado. Apoio a miña man esquerda, se estou incómoda nesta posición ou incómodo, busco quizás un pasiño máis adiante ou atrás, sí? E veña, soltamos o brazo esquerdo, sí? Veña, doblo a rodilla esquerda, estiro, doblo, estiro, veña, doblo, abro un poquinho o brazo, eso xa non. Irá moito agora, doblo a rodilla contraria, rodilla dereita, brazo esquerdo arriba, abro o peito, miro arriba, inhalo, exhalo, volvo, inhalo, exhalo, e máis, exhalo, vale, mans na silla, e imos camiñando hacia adiante, vale, imos a dar a volta a nosa silla, buscando un apoio un pouco máis baixo, para profundizar un pouco máis, un poquito máis abaixo na postura. Se podemos, se non, quedámonos usando o respaldo de arriba e mesmo. Poñemos as mans aquí, podemos agarrar o borde, imos camiñando hacia atrás. Veña, sinto a pelvis nos talóns, e agora aquí si que baixamos un poquinho máis, intento que a miña cabeza se quede entre os brazos, o ombligo hacia a columna, alargo, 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 ven a espalda, quedo aquí, respiro, 5, 4, 3, 2, 1, e volvo, caminando hacia adelante, e subimos, vale, entrelazamos las manos arriba, palmas hacia arriba, movemos un poquillo hacia os lados, eso, miro tamén de lado a lado, solto, veña, movilizamos un pouco os ombros, podemos sentir agora un poquinho de carga, está ben? Vale, imos outra vez a darlle a volta a nosa silla para entrar na nosa seguinte asana, que é trikonasana, ou a postura do triángulo. Entón, imos empezar a postura. Si, se teño a silla no meu lado esquerdo, vou abrir o pé esquerdo, apuntando a silla. Fago unha boa separación nas miñas pernas, non enorme, si teño que sentir o peso ben equilibrado nos dous pés, e vou poñer o meu talón esquerdo en liña co meu pé, co puente do meu pé dereito. A pelvis quédase mirando aquí o fronte. Si, apoio a man esquerda na silla, estiro o brazo dereito. E agora, a pelvis, neste caso, vai ir un poquinho hacia o lado dereito, verdad? Intentando que o cu non se vaya hacia atrás, abrindo ben o fronte. Agora que xa me pide un poquinho máis, separo a silla, este brazo esquerdo ten que estar completamente estirado. Abro todo o fronte do corpo, agarro o abdomen, sí, e vou un poquinho
a levantar o brazo dereito. Abro o peito. Se pode un poquinho máis. Os dos brazos están ben estirados. E aquí estamos na postura de Trikonasana, unha variante suave. Viro hacia arriba onde apunta a miña man e me quedo aí 5 respiracións. Veña as pernas, musculatura das pernas hacia arriba, pelvis aberta, mirando fronte, respiro 5, 4, 3, 2, 1 e baixo. Imos a cambiar de lado. Doblo rodilla para volver e cambio de lado. Entón, agora abro o meu pé dereito hacia a silla. Axusto o talón dereito na mesma liña co puente do pé esquerdo. A pelvis, aí neste caso, mira a parede de atrás, apoio. Veña, a pelvis tamén vai un poquinho agora hacia o lado. Ups. Esquerdo. Veña, vou, alargo. Apoio a man arriba e miro onde apunta a miña man. Si os dous brazos están ben estirados, cuidado que a pelvis non se vai hacia atrás. Ombros relajados, respiro 5, 4, 3, peso equilibrado no centro das dúas pernas, 2, deberíamos sentir un bo estiramento na pelvis, no lateral, torso, vale, e imos volver, dobro, e volvo. Vale, imos dar a volta á silla. Imos traballar algo un poquinho máis abaixo, un poquinho máis intensa. ¿Sí? Entón, igual cambiamos de pé. Pé esquerdo, apunta a silla, dereito, apunta a frente, os dedos do pé. Chequeo, mesma línea, talón puente, pelvis ao fronte, alargo os brazos, cuello, inhalo aquí, exhalo, vou ca miña man esquerda ahora, sí, hacia a silla, lonxe, sí, pelvis adiante, apoio, abro a miña man, o meu brazo dereito vai hacia arriba, hacia o teito, palma hacia, da man hacia dentro, perdón, e vou traer agora o brazo o máis cerquilla que podo da miña orella, se non me molesta no cuello, se non me quedo aquí, ou co respaldo máis alto, está ben tamén, cada un onde poda. Miro arriba. Si, se trae o brazo hasta a orella, levo mirada tamén hacia o teito, me quedo, respiro. Vale, imos desfacer, doblo a rodilla esquerda, e neste caso imos empujar o chan para volver ao centro, vale? Imos dar a volta, axusto a postura dos meus pés, pelvis, mira a parede de atrás e vou primeiro alongando a espalda, si a pelvis vai como ao lado contrario, empujo ao lado contrario, lonxe, apoio, e traio o outro brazo cerquilla da orella. Viro mirada hacia arriba, se vai ben, me quedo aí. 5, 3, 2, 1, moi ben, dobro e empujo para volver. Vale. Ímonos sentar outra vez. Son estiramentos bastante intensos. Facede o que vos vai a mellor os dous, que nos axudan a entrar nas asanas, pois dunha forma un poquinho máis sencilla, con apoios. Veña, poñemos outra vez os pés debaixo das nosas rodillas, subimos os brazos, inhalando, e exhalo, alargo o torso hacia a diagonal, intento descansar abdomen, nos muslos, deixo a cabeza caer entre as rodillas, relajo os brazos, as mans, respiro.
E subo redondo, vértebra a vértebra. Vale. Dende esta posición vimos outra vez para diante. Na silla, podemos agarrala cas mans, alongando ben a espalda. Inhalo aquí, e exhalando, vamos a activar un poquinho o noso abdomen. E exhalando, levanto a perna dereita, intentando, cando levanto a perna, que a miña espalda non cambie de posición. Sí, non me vou atrás por levantar a perna. Agarro ben o abdomen, manteño a espalda completamente recta. Inhalo aquí, exhalo arriba. Exhalo. Exhalo. Eso. Arriba. Espalda recta. Vale. Sigo alongando. Agora imos facer unha rotación moi suave hacia o noso lado dereito. Entón imos usar este lado da silla sen que a pelvis se mova. Agárrome nas mans nun lado, ombros abaixo, e elongo ben a espalda. Inhalo, exhalando, miramos un poquinho hacia atrás. Agarrámonos se temos un brazo aquí no lado, na nosa silla, se o temos mellor, se tenes unha silla con brazo, sempre mellor. Inhalo, alargo, exhalo, miro atrás. Respiro. E volvo ao centro. Inhalo, exhalo, rotamos ao outro lado. Agarro. Elongo sempre antes de calquer rotación. Alargamos e creando espacio entre as vértebras. E rotamos. Exhalando. Se podo, miro a parede de atrás. Respiro. E volvemos. Moi ben, poñémonos de pé outra vez. E usar a nosa silla para hacer un poquillo de traballo abdominal. E antes de pasar a nosa seguita igual. Pero imos con as mans no borde ou hacia os lados, onde nos sentamos máis seguros, ou caminhando hacia atrás. No momento a pelvis está arriba, e vou baixando, vendo cando activo o meu abdomen. Sen hundir, agarro ben, sí? Ombros atrás, alargo a espalda, forza nas pernas, quedo aí, respiro, podemos baixar un pouquinho máis, ou levando os brazos máis hacia diante, pernas máis atrás, ou colocando os nosos antebrazos, así na silla. Ben, respiro, imos a poñer unha variación, entón imos levantar a nosa perna dereita, se vai ben, se non é para nós descanso, sí? Inhalo, exhalando, traio a rodilla dereita hacia a silla. Inhalo, estiro, exhalo. Son 5, sí? Exhalo. 3, exhalo, 4, 5. Vale, volvo, estiro un poquinho os ombros. Poden cargar neste movimento, o sea, nas plantas poden cargar un pouco os ombros, normal. Ten un problema, non nos molesta, non facemos. E agarro o gatón, ombros atrás, e vos a esquerda, arriba, inhalo, exhalo, dobro. Traeo a rodilla esquerda hacia a silla, inhalo, exhalo. 2, 3, 4, unha máis, 5. Moi ben, acércome e estiro os brazos e ombros, relajo a cabeza, respiro. Solto os brazos, solto o cuello, decimos un poquinho aquí que non, e que sí, e subo redondo. Moi ben. Pongo os ombros. E imos facer agora o guerreiro 3. Se fixestes a sesión anterior, fixemos guerreiro 1 e 2. Hoxe imos facer o 3 casilla e o 2 despois casilla tamén para ver outra forma de entrar nel ou na posición.
Entón, empezamos co guerreiro 3. Si é unha posición de equilibrio. E partimos na base como fixemos do do muca ou a variante do can boca abaixo. Si que a espalda paralela ao chan completamente, a pelvis encima dos talóns. Veña a espalda larga, cuello largo. A cabeza entre os brazos. E agora imos levantar a nosa perna dereita, ¿sí? Intentando que non se suba a pelvis, ¿sí? Intentando manter a pelvis paralela ao chan. Manteño a mirada tamén hacia o chan, alargo en toda a espalda e me quedo aí 5. Esta é a postura do guerreiro 3, 2, a 5, 4, perdón, 3, respiro, 2, 1, e baixo, e cambio de lado. Peso na dereita ou esquerda, da igual. E vou atrás. Veña, agarro ben o abdomen, alargo ben a espalda, así eu movo, axusto según necesite. Quizás aboto un poquinho para atrás, sinto que estiro un pouco máis, sempre se perder o meu equilibrio, o control do meu corpo. Respiro, 3, e baixo. Vale, caminamos hacia adiante, movemos un pouquinho os ombros. Moi ben. E ímonos sentar outra vez, porque imos pasar desta posición do guerreiro 3, imos mirar agora o noso guerreiro 2, así descansamos un pouco os nosos ombros, que hoxe lle demos bastante traballo. Imos poñer no borde da esterilla. O sea, da esterilla, Dios mío, da silla. Veña, abro a miña perna dereita, o sea, abro a pelvis, elevo a miña perna dereita, a rodilla dereita hacia o lado dereito. ¿Sí? E vou estirar a miña perna esquerda. E igual aquí vou chequear que o meu talón dereito este alineado co puente do pé esquerdo. Veña, espalda recta. Abro ben a pelvis. Rotamos a musculatura das pernas como hacia atrás. Pubis hacia o ombligo. E estiramos os brazos elongando ben. Chequeo que este no meu campo de visión, que non está moi atrás. Elevamos a mirada, neste caso, hacia a nosa man dereita. Respiro, 3. Guerreiro 2. 1. E 2. Vale, apoio a miña man esquerda no muslo esquerdo. Levanto o brazo dereito arriba, inhalando, e exhalando inclínome. O me vou hacia o lado esquerdo para o guerreiro. O sol. Miro arriba. Respiro, 3. 2. 1. E volvo. Apoio o meu antebrazo no muslo dereito. O meu codo, antebrazo. Alargo o brazo esquerdo, cerquilla da orella, se podo, miro arriba, me quedo. 3, 2, 1, e volvo. Moi ben, cambiamos de lado, cerramos e abrimos. Rodilla esquerda, perna esquerda, abrimos a pelvis hacia o lado esquerdo, estiro perna dereita. Alineo talón, puente, alargo pubis hacia o ombligo, brazos en cruz, miramos a nosa man esquerda para o guerreiro 2. Respiro, 3, 2, 1, apoio man dereita, no muslo dereito arriba, esquerda, inhalo, exhalo, inclínome hacia o lado dereito. Abro ben todo o lateral. E volvo. E cambio. Apoio. Antebrazo, codo. Estiro o brazo dereito arriba, cerquiña da orella. Viro arriba. 3, 2, 1.
E volvo. Moi ben. Eso. Vale. Separamos, mantemos aquí, mantemos o borde na nosa esterilla, separamos as rodillas hacia os lados, mantemos a apertura da pelvis, ¿sí? Agarrámonos aquí os nosos brazos da silla para baixar un pouco e sentar quizás un pouco hacia atrás, sino no medio da silla. Veña, abro, intento que non se separe a pelvis moito da silla, alargo, vou baixar os brazos, ¿sí? E vou me agarrar a parte, as patas de diante en principio, ¿sí? Vale, e vou baixando a cabeza ou a coronilla hacia o chan. As mans ou os brazos, codos quedarse por dentro das rodillas, por debaixo, perdón. Veña, vou. Relajo. Alargo, estiro a espalda, pero a vez tamén estou abrindo a pelvis. Vale, solto as mans das patas de diante da silla, vou un pouco hacia atrás, a sentarme un poquinho máis cara ao respaldo de atrás, ¿sí? E agora se podo, intento agarrar as patas da silla de atrás, ¿sí? Se podo, se non quedo menos de diante, xa levei o cu hacia o respaldo de atrás, veña, alargo ben, e me quedo aí, manteño o ombligo hacia a espalda, ¿sí? Hacia adentro, respiro, 3, 2, 1, e solto, eso, camino, poño as mans nos muslos, e empujo e subo, moi ben. Hoxe traballamos moitísimo na espalda, sentirédelo cando terminemos a clase, pero xa debes ir sentindo. Vale, imos facer outra posición de equilibrio. Collemos as sillas, sempre cando facemos as clases, xa estemos a man, podemos, nas posturas que nos resulta máis difícil, usala cando queiramos. E se aprendemos estas, podemos adaptala en calquera clase, de la man para adaptar as posturas a que se nos veña mellor que a silla, facelas ca silla, moitas delas. A maioría sempre hai unha opción para facer ca silla. Entón, imos facer hoxe a postura do bailarín ou da bailarina, vale, que tamén imos a usar para estirar os nosos cuádriceps. Vale, doblamos a perna dereita, rodilla dereita, ¿sí? Intento agarrarme o tobillo, pero vou non agarrar pola parte de dentro, ¿sí? Esa parte interna. O tobillo, se chego o pé, pois o pé. Ou as... Ai, un peine, ¿sí? Veña. Alargo, empujo, chan, teño a miña perna dereita, o meu pé dereito agarrado, tobillo, se non chegamos, agarramos o que podamos, ¿sí? Empujo, chan, co meu pé esquerdo, crecemos aí. Veña, e agora, a miña rodilla dereita vai como hacia atrás, empujando a mancha. Teño que notar aquí que se abre ben o ombro, verdad? Deixo que o brazo vai hacia atrás. A rodilla ou a perna empuja a miña man dereita. Un pouco, un pouquiño, non vou ir moito máis. Intento subir a rodilla, máis que baixar, que suba a rodilla dereita. Xa hai un arcamento aí. Respiro. E descanso. ¿Sí? Cambiamos de pé. De perna. Doblo, de esquerda. Intento coller por dentro. Se me resulte posible, collo por donde poda. Pero se podo, intento coller o pé pola parte de dentro. Ou en peine. Se non podo separar a rodilla hacia atrás, quedome aquí. Veña. Crecemos aí, empujo, co pé que teño na chan, empujo e crecemos. Alargo todo. Veña, e agora vimos empuxar a nosa man co pé esquerdo, verdad? A rodilla vai atrás. O ombro abre. Simplemente me vou quedar aí. Respiro. E descansa. Vale.
Sacudimos as pernas. Moi ben. E imos a poñernos no chan. Boca arriba tamén, vamos a usar a nosa silla para poñer ou descansar as pernas, os gemelos neste caso, nela. Veña, quedamos uns segundos aí, deixando que se relaje a espalda. Moi ben. Entón, imos doblando un poquinho máis. Poñemos os talóns, sí, no borde da nosa silla, no borde de diante da silla, vale? Vamos a probar este seguinte. Imos dende aquí a intentar, tamén tende cuidado que a silla non apoñada no chan que se resbala, poñede sempre a vosa esterilla por debaixo para mantela sujeta, se non se nos resbale. Vale, imos se podemos empujando un poquinho cos talóns e despegando a pelvis do chan. Vale, esta silla podemos usar moitas veces para entrar na postura dos ombros ou na vela, se todavía non nos atrevemos a facela, polo que sea, nos molesta sempre aquí, ou non nos sale. A silla podemos chegar moi cerquiña ata que despois vai a señala. Vale, subo e baixo despacio, sentindo a columna, exhalo, e vamos quedar aquí arriba. Intento agora que os meus ombros, pelvis e rodillas estén na mesma línea. Os brazos vou nos pegar ben o torso, sí? E vou simplemente a poñer as miñas mans detrás sujetando a pelvis, ainda que o cuello está completamente relajado. Veña, pelvis ben hacia arriba, non a deixo caer. E quedamos aí, respiro 3, 2, 1, vale, e vou tirar a miña perna dereita arriba, verdad? A pelvis non cae, teño as miñas mans tamén aí controlando, se podo, vou un poquinho hacia atrás, e me levo un poquinho hacia atrás, un poquinho atrás e cambio, despego a miña perna esquerda e levo un pouco hacia atrás, un poquinho atrás, unas 3 veces, e volvo. Vale. Dentro desta posición, se queremos probar a levantar unha perna e a outra, xa nos facilita moitísimo esta postura sobre os ombros. Me quedo aí. 2, 1, vale, e para desfacer, baixo, cuidado, baixo un, baixo outro, e solto as mans, baixamos despacio, abrazo rodillas, balanceo de lado a lado. Vale. Descansamos as nosas pernas na silla. Separamos un pouco os brazos hacia os lados. Vale, pois pechamos os ollos. E imos aproveitar esta postura para relajar. Conectamos ca respiración. Escoito a respiración. Vou a poñer a miña man dereita no peito e a man esquerda no abdomen. Vou respirando, sigo respirando, largo, longo e fluido.
Sentindo o movimento das miñas mans. Cando respiro. E agora, como fixemos ao principio da clase, inhalando, levámoslo ao aire ata a pelvis. Veña, sinto como pasa polos pulmóns porque a man sube, o abdomen tamén. O inhalar e o exhalar, baixo, abdomen baixa, pégase tamén a miña zona lumbar. E as costillas, quizás os pulmóns se encollen un pouquiño. Inhalo profundo, expando pulmóns, abdomen, e exhalo vacío, abdomen, pulmóns. Sinto o movimento do corpo cando respiro, cando inhalo, e cando exhalo. Inhalo, expando pulmóns, costillas crecen, crece abdomen, quizás hai un pequeno arqueamento, e exhalo vacío, abdomen, me apego, zona lumbar, vacío, pulmóns. Unha máis. Inhalo, expando pulmóns, abdomen, e exhalo. Vale, volvemos a unha respiración máis natural. Separo os meus brazos, separo un pouco do torso, cas palmas aquí arriba. Sinto o peso dos brazos e da cabeza, da espalda, dos ombros, das pernas. Deixo ir calquera forza, calquera tensión. Cando exhalo, encho de enerxía, de oxígeno o corpo. Cando inhalo, se traen un pouco as rodillas hacia nós. Levanto un pouco os brazos ata que estén en liña cos meus ombros, si, se queden en cruz. As rodillas traeos cerquiña do peito, manteño as pernas pegadas. Inhalo aquí, e exhalando deixo caer as rodillas hacia o meu lado dereito, en dirección ao meu codo dereito. Relajo as pernas, a pelvis, e levo a miña mirada á man esquerda, levando o meu ombro esquerdo tamén hacia o chan. Inhalo arriba, traio a cabeza ao centro, as rodillas tamén ao centro. E exhalo, deixo caer ao lado esquerdo, mirada na miña man dereita. Respiro. Disfruto desta torsión. Boísimas as torsións sempre para desintoxicar ou para liberar carga dos nosos órganos, hígado, tamén dos intestinos. Así que nos axudarán a ir ao baño, cabe dicir. E axudan tamén nos movimentos do estómago. Vale. Imos a recostar sobre o noso lado dereito. Quedamos uns segundos.
levo as pernas hacia adiante e imos empujando o chan para sentarnos. Sí, igual cando teñamos a silla, se temos dificultades, sabemos que sempre temos aquí un apoio para subir. Imos a terminar de pé, mantemos os pés en liña ca nosa pelvis. Inhalando, subimos os brazos, sí? Veña, collemos esa enerxía dende a terra ata o universo, o ceo. Inhalando, exhalando baixo polo centro do corpo. Solto, collo a enerxía dende a terra, inhalo arriba e baixo polo centro, xunto esas dúas enerxías da terra e do universo, o do ceo, dentro de min, inhalo arriba, exhalo, centro. E aquí imos a terminar a nosa sesión de hoxe. Namasté, moitas gracias a todos. Espero que estedes máis soltos, máis desbloqueados, sobre todo hoxe fixemos un bo traballo de espalda, espero que sentides o que sentides desde xa durante todo o día ou a tarde. Nada, recordade, se vos gustan as clases, suscribídevos, dadelle un like, suscribindo recibiredes as clases nada máis salan no canal, e vémonos na seguinte sesión. Moitas gracias a todos, adiós.